Nada, simplemente, igual que outra vez, eu vou falar un pouco máis do que non se ve no vídeo, non? Que é, quizáis, o último ano é o que empeza xusto cando remata o vídeo. Como os que sodes aquí, non só era, temos que dicirlo, o facelo aquí, a pesar de que non ten gran asistencia, era un caso de empeño persoal, pelo que dicía César, porque isto foi un dos centros, unha das parroquias que máis xente aportou á historia. De feito, ides a ver moitas caras coñecidas, incluso algún pode que estea. Eso, o que quería dicir é un pouco desde que remata o vídeo que acontece hasta agora, que é cando lógicamente a presentación do Plan UMIA en marzo do ano pasado, que supón un investimento de fondos públicos, como facía fincapé César, de máis de 22 millóns de euros, non? En tempos nos que se nos está a falar de recortes e de axustes, en nos que se pon en cuestión servizos básicos que pensábamos que eran intocables. Desa actuación do Plan UMIA, que hai que dicir que parte dunha gran mentira, porque en todo momento o que fai é evitar a solución definitiva, é dicir, en ningún momento se plantexa cuestionar o que é o encoro como problema, que é un dato que teñen aportado os que saben, é dicir, como dicimos nós, simplemente os que saben, xente que estudiou o caso, chegou á conclusión de que o problema da contaminación era a auga estancada, é dicir, era un polo, non? Entón, o que fixeron eles, como se dicía, foi un tratamento experimental con codia de eucalipto que está ali, os que vivimos por ali alrededor, vemos que unhas veces está, outras veces non está, ás veces está fora da auga, outras veces está dentro. O certo é que a simple vista e os datos demostran non sirveu e non serve absolutamente para nada, porque a contaminación está instalada, a auga está podre durante todo o ano, ainda que só sexa no verán cando máis se aprecia. E o que facemos é, pasar o tempo, evitar, como dicía, a solución definitiva, que sería a demolición definitiva do encoro, e pouco máis. Simplemente recordar que outro día falábamos de nexos, non? Un dos nexos entre a historia que vamos a ver, e vamos a ver varias veces, entre o pasado e hoxe en día é o propio conselleiro Agustín Hernández, hoxe de Infraestructura, Política Territorial e Estudos de Vivenda. Esa persoa era o presidente da Voz de Galicia de 10 anos, é o que firma unha fe de ratas, que despois tamén se desenvolve, e hoxe é o conselleiro, é dicir, é o que atopa o mesmo problema que crear. Entón, evita solucionarlo. A parte tamén facer mención á actuación dos concellos que en ningún momento cuestionan a versión oficial, están aceptando, calando e asumindo a gran mentira, que é un pouco o cerne de todo isto. Isto fundamentase nunha gran mentira, tanto o pasado como a construción, como o que hai agora. É un pouco a tónica xeral que estamos vendo. A mentira instálase como forma de goberno, é o mismo, exactamente igual, dicir o que sexa. Hoxe mesmo estamos vendo na televisión de Galicia, na televisión pública, un circo ali, uns homens e unhas mulleres que falan uns contra os outros e que dicen unhas cousas, e que en realidad é mentira, porque non acertan a dar o que realmente está pasando.